Todos 3 anos, alí na iglesia. Usted de moi nova xa empezou a traballar na mina. Como recorda eses anos? Empecé 10 anos a traballar na mina. De pica pala. E despois fun po lavadero grande e había unha mesa como esta e eu collía a pala e botaba o mineral aquí e iba refinando e puñía un cubo de ferro e así que estaba cheo, sacaba pa atrás e eu lle botaba a man ao cubo novo. E alí botei 3 anos, día e noite. Pero empezou moi nova, non? Empecé, coño. Entonces usted empezou cando empezou a mina realmente, cando foi o primeiro. Eu de 10 anos estaba traballando na mina. Así que mira, a mina como empezou. E como era aqueles anos a vida nestes pueblos? A vida naqueles tempos? Sí. Traballar e comer unha taza de caldo e un cacho de broa. Pero supoño que a mina sería importante, non? Ai, a mina era importante. A mina era moi importante porque traballaban nos filóns, nas galerías, lle chamaban, baixaban así polas vagonas, baixaban o morrillo, a escombrera toda, e baixaban todo. E despois ao baixar, pois baixaban por unhas vagonas, uns raíles, se chamaban, e unhas vagonas grandes, e cargábanas á man dentro. E despois botaban nos barrenos, picaban, facían o burato, e cargaban, e botaban nos barrenos. Pois iba por un tubo, por unha galería, chamábanos a maxera. Era como que entraba aquí, entrabas así, dereitiña, tiña uns raíles, como o tren. Sí. E por alí viñan as vagonas, por eses raíles. E chegaban afora, chamábanlle a escombrera, e alí descargaban os homes. Pa nos, eu dentro alí nunca traballei, non. Unhas canaletas, e alí nos lavábamos la terra e quedaba, o mineral quedaba na canaleta, que eran así unhas canaletiñas de madeira. Sí. E nós con unha rasca lavábanos, e quedaba o mineral. Pero eu despois fun pa cando traballábamos fora, cargaban las vagones coa pala da man. A deste alto botábala pa arriba, a botábala pa arriba. E iba pa o lavadero, un lavadero traballando, e que o lavadero refinaba todo. E así pasamos traballos, amigo. E despois eu salindo fora de traballar, e fun pa o lavadero central, que había un lavadero con unha casa grandísima, non era moi alta, pois era toda de madeira na volta. E alí tiña todo cribas para refinar o mineral. E a nós, eu tiña un jefe que chamaban Varela, e tiña unha chaboliña, bueno, como de aquí ali yo. Ela máis a muller. E aquel era o jefe que tiña nós alí no lavadero. E o probi non tiña nada. E dicía meu pai, Deus descanse. Porque eu despois estaba traballando aí. Pero as outras mandábaas co carretillo, sabes que é un carretillo? Sí. Cargado de areia, que chovera, que cantara o sol, mas aquí aló abaixo. Cantaba o sol, tiñas que ir. Chovía, tiñas que ir. De noite ao día. Así che tornara, así che tornara o turno. E eu chegaba e señor Barea, dá o turno, e xo, nunca máis me preguntes, eh? Señor, ó, señor Barea, o teu turno, o teu sitio té alí. Ninguén che o ocupa. Eu chegaba, xa iba dereita á miña mesa. A mesa cribaba ela sola, non? Dáballe un botón e peneiraba ela sola. Eu abría un grifín e auga, e a auga viña así por aquí e refinaba o mineral. Eu puñía o cubo de ferro alí, nun tubiño, así que estaba cheo de mineral, tiraba por el para atrás. Así mel, non collas un peso, eh? Avisábame sempre. Gracias, señor Varela. Eu estaba, botei 3 anos alí nese sitio, eh? Pois, Cando traballaban fora ou dentro, podían, pois estábanche así nos bolsillos, enchían, pasta, chamábanlle roubeta, e levaban no bolsillo se cadra, e se cadra dicíanche a ti, vai rexistar, e vos tócache a ti de rexistar. A xente, non os homes. Sí. E as mulleres, as mulleres. E se cadra a ti, por non te poñer a mal, cos veciños ou onde fora, mas que facías así. Ala. E se cadra levaba os bolsillos cheos. Pero ti, é como se outro, se pasaba a man, xa está. E eu, como estaba así, dentro, traballando, dicíame o señor Varela: "Ña María, que é?" El tiña unha chabola propia para rexistar. Tócache de rexistar. E eu, señor Varela, mándame pa casa. Pero rexistar as mulleres non vou. Porque eu para rexistar as mulleres non preciso saber, que xa sei cal é aquela mineral. Eu non preciso registalas. Eu non quero ir pa casa discutindo polo camiño. Manda outra que lle dé a gana, menos a min. E eso, despois, si por exemplo, eu saco a quen vendía eso? El pois iba un de San Salvador que chamaban Grillo. E iba polas portas compralo. Ai, sí, iba compralo. E despois, adiós. Barea a mí nunca máis me mandou, nunca me dixo máis vai estar mellor. Sabe o que, señor Barea? Hai unha do Ézaro, que chama Arolina, non ten veciña ningunha. E mande a registrar ese. Verá que non pon ninguén por testa. A mina quedou ben, quedou ben porque non sabe por que quedou ben. Porque despois puxeron uns vigilantes, e quedou todo tranquilo, nin había roubeta, me chamábanos, o lavadero aquel traballaba, e ti estabas alí, ao teu, acabou, eso acabouse. Non había aquelas peleas, nin había aquelo nada. Quedou aquilo todo tranquilo. E traballando todos, eh? E despois o meu amo foi á mina, e chamaba, había barnistas dentro. E ele depois foi pa a mina. E ele non traballaba, ele traballaba, que ele cargaba as perras, os tiros. Como tal, nesta galería, chamábanlle galería, que era a galería do Pedro, pois vas cargar alí tal hora. Agora toca aquela cargar a tal hora. Cargar. Ele iba cargar cargar os tiros. Ai, bueno. Me contaba antes. Cando empecé era máis bruto, porque tiña que cargar nas vagonas, picar. Unha nena. Que era unha muñeca. Que tuvera que picar aquí chamábanlle un barreiro. Como que fan un pozo era che boa diferencia. Ai, despois, dende que empecé a xornal, no, dentro do lavadero, que eu tuveras fora, traballando, no lavadero de fora. Pois daquela había que cargar a pala, as vagonas, e botar por elas. E despois, cando chegábamos pa parar, tiñanlle así un, como se fora un rabo de unha escoba, de ferro. Metíanlle na roda pa frenala e paraba no raíl. Ai, bueno. Eu despois de que entrei a xornal como é debido no lavadero grande, cambiouse ben a vida. Baixábanos da mina. Baixaba outra comigo, ou dúas. Baixábanos do turno da noite a malas do día. Pois baixar, eran poucas. Eu empezaba no alto, que é así todo cara abaixo a costa, empezaba no alto, e cando era o turno da tarde, no tempo de agora, hai un anaco de tarde. E a xente estaba nas agras sachando. E eu empezaba de cantar, e a xente quedaba así. E despois, cando chegaba á casa, así meu abuelo: "Así, miña neta, así, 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 tamén nos arrimamos ao chachiño un pouco, un canto cantaches." Yo, mira,